Bueno, nada, que che queda moi ben ese fular, Abelino, estás guapísimo. Pois eu creo que copiaste ti. Bueno, Mira, imos vamos. maqueados, estamos guapísimos. Bueno, que facemos nos aquí, escollendo este lugar e vendo que xa arrecende a cultura de novo? Que facemos aquí, amigo meu? Aparte de estar guapísimos, como diste, tenemos que facer algo, porque senón... Pois creo que vamos a preparar unha xuntanza cultural. Sí, a segunda. A segunda. Oye, por certo, temos que decir que a primeira foi un éxito absoluto. Sí. Este local estaba cheo de Petadiño, xente, petado de sí, xente. sí. E, bueno, pois a verdade que foi maravilloso. Sí. Actuar a coral, creo, Sí, a coral de Albón. a de Coral de Pois Albón. tamén nesta segunda Cos de Loureiro, xuntanza, recordas que as voces de Loureiro que son fermosísimas? Pois vamos a ter a Sociedade Cultural Albor tamén, que tamén vai estar en este recital poético-cultural. Moi ben. E ademais vai haber pois máis cousas, non? Se queres imos falando de unha en unha... Sí. Bueno, primeiro decir que vamos pois estar aquí Vitoria Berjano Cid, que a nosa poeta querida, Yolanda Taboada, que a de verde, Marina Sánchez, Anxos do Souto, vai estar Antonia Blanes e Fina Cruz. Moi ben. E eu tamén vou estar, solo que non me puxen aquí, fíjate no cartel, mira no cartel. E por que non te puxeches? Pois non me puxen porque aquilo de, home, bendito tú eres entre todas as mulleres, entonces deixeino pa aquí. Bueno, porque ibas a aparecer solemnemente dúas veces. Claro. Sin embargo, a mí puxéchesme dúas veces, Abelino. Bueno, porque tú Bueno, eres ti es moi humilde, moi humilde. E van a actuar a coral e as pandereteiras de Albor. Moi ben, E fantásticas. sabes, ademais, outra sorpresa? Sí? Que vai a vir Masi. Que me dis? Massimino Míguez co seu acordeón dende Bueno, vennos Madrid. dende la liña que un amigo é un amigo, Abelino, e quérete moito. E vamos, bueno, e ya todo o grupo de nosa xente. Pero bueno, ven por ti. E temos que decir que isto celébrase dentro, que nos enclavaron aí, dentro da Semana Cultural de Albor. O que lle temos que estar moi agradecidos, non? Por contar con nós. Que detallazo. E por incluílos aí, non? Que detallazo. E todo estará, pois eso, toda a xente do alrededor, nos unhos representantes, porque todos, claro, 500 aquí non caben para recitar. Sí. Pero estamos en nombre de todo ese grupo, de inmenso grupo, que é nosa xente do horror. Hai que decir a xente que isto todo podenos seguir nun canal de cultura, moi importante, que ademais axuda a patrocinar estes eventos, que se chama Marina Sánchez Canal Cultura. Así é. Non sei se podes coller aquí un plano para que se vexa Orixe, que tamén colabora. Orixe tamén colabora, que é moi importante tamén a labor de Orixe. E Marina Sánchez Canal Cultura, onde podedes seguir paso a paso a cultura de Ourense en todo detalle. Aquí non vos perderedes nada. Efectivamente, o máis granado está aí. Facemos un repaso, se queres, para que a xente non se perda. É dicir, que vai haber un recitado. Data, dilla. Data vai ser o 29 de maio. A 7 da tarde, vide cediño, porque imos empezar pronto. E vamos a engadir que é mércores, non? Sí, mércores 29. Mércores 29. Segunda xuntanza cultural en Albor. Paso lista. Trae unha regla desas que usábamos mestres antes e con que me falte alguén, despois con esa regla iré á súa casa. Mestre Cartabón. Regla Cartabón. Hai que traer as cousas. Estará Agustín Lorenzo Fidalgo. É verdade, que vai presentar libros, dous, non? Dixéchesme. Este home xa os fai a pares. O sea, está tan centrado, está traballando tanto na literatura que xa os vai presentar a pares. Bueno, os que ven o noso canal van recoñecer a Agustín porque xa estivo no canal en dúas ocasións, me parece. En dúas creo que sí. Bueno, pois vai estar aquí tamén con nós e bueno, sobre todo, a mí gustaríame decir, se me permites, que vai ser unha festa da cultura. Totalmente. Imos nos divertir, imos nos pasar ben, imos sentir a poesía tamén interior e doce, e con esos arrecendos todos vamos a facer un cesto magnífico que vai ser a segunda xuntanza cultural en Albor. Marina, dilles aí que non me falten, por favor. Non lle podedes faltar porque senón isto me pónsenos moi nerviosos. Choro. Chora e non pode ser. Bueno, temos que sair nominados, entón, por favor, que nos dámoslo todo. Esquezades que queremos salir nominados dunha vez.
Fijadevos xa no pose, xa me poño así en plan corbata. Totalmente. Plan corbata xa para a nominación. Efectivamente. Bueno, o que si queremos é velos a todos aí, ou dentro do canal, e nada, que vai ser unha festa outra vez cultural, que lle agradecemos aos de Albor que nos metan aquí na súa casa, Na súa semana cultural. Na súa semana cultural, que son maravillosos, os traballadores por a cultura en vez de reunidos, loitadores, e nada, aquí estaremos, vale? Estaremos aquí, María. Estaremos. Gracias. Chao. Picos. Bueno, cal é o tema, Abelino? Hola, Marina, pois que estamos nominados outra vez. Que me estás Estamos nominados contando? en Albor e estamos con Juanca, ¿Sí? maravilloso chico. Hola. E ademais quere que lle dediquemos os nosos artigos da revista número 14. A ti pareceche que pode existir no mundo algo mellor que a que un amigo queira que lle dediquemos os nosos propios artigos? Maravilloso, eso é maravilloso, Que che Abelino. parece? Eso é maravilloso. Graba isto, por favor, para que quede para a posteridade. Posteridade, por veña, dalle aí a túa rúbrica. A ver, espera, que a ver, primeiro teño que atopar, era 46. Vai no artículo. Vai aí no artigo de No Xavier. artigo de Javier. Muy bien, aí vai a cegoñiña tamén. Entonces voy a dedicar así, mira, Muy para Juanca. Firmado. Aí queda o número 14 da revista Nós, a xente do redor. E Marina Sánchez. De o noso grandísimo Manuel de Felisa, disfrutamos de nós, a xente do redor, no gran lugar máxico Albor. Marina Sánchez. Ahí está. Aí quedou. Mira que Eu xa chulo, sabedes que escribo como os médicos. Por suposto, estamos aquí en Albor. Aquí están as nosas revistas para todos aqueles que queiran aproximarse a nós, a xente do redor. En Albor.